O uso do cannabis como planta medicinal é un debate moi aberto na actualidade. Algúns están en contra da súa legalización por todos os riscos que pode acarrear, pero outras reciben a proposta cos brazos abertos. O uso do cannabis con fins terapéuticos continúa xerando debate xeral. Mentres cada vez máis pacientes afirman que esta planta mellorou a súa calidade de vida e lles permitiu reducir o consumo de analxésicos convencionais, outras voces advirten dos posibles riscos asociados ao seu uso e á súa legalización, afirmando que non ven necesario esta opción. Si yo estoy en mi casa y lo uso y no cojo el coche, no hago nada de eso, pues bueno, cada uno que haga con su vida lo que quiere, pero normalmente ese uso, si aún por encima lo aceptas, puede provocar bastantes cosas malas a los demás. O sea, te haces mal a ti y aún por encima afecta a las demás personas. Si antes la gente ya lo consumía sin estar legalizado, ahora aún lo va a consumir más y realmente no sé hasta qué punto se puede luego penalizar actos que hagan por haber consumido el cannabis cuando es legal. En Galicia, algunhas persoas consideran que recorrer ao cannabis pode ser unha alternativa eficaz para tratar doenzas e aliviar a dor, sempre que se empregue de forma controlada e informada. Ahora, si é en beneficio da saúde da xente, das persoas, está ben. Pero eu penso que o mesmo que hai medicinas naturais, por exemplo, en herbolarios e tal, podese utilizar para métodos naturais, o sea, para curar, por exemplo, xa se está utilizando para o cancro, por exemplo, para o tema dos síntomas e tal. Eu penso que tamén, bueno, podese utilizar para moitas cousas. A xente pensa que o cannabis é só para colocarse, non, podese utilizar para creatividade, para enfocarse en algunhas cousas, pode servir para reírse tamén, podese utilizar para moitas cousas, ten moitos usos. De sempre cando se teña un consumo responsable e sepas tamén o que estás fumando, o sea, podes informarse sobre iso a persona. Eu penso que sempre que cando teñas un consumo responsable. E cando se lles pregunta ás persoas se consumirían o cannabis con fins terapéuticos, teñen as respostas claras. Tiño que pensar. No. No. Sí, a verdade é que sí. A discusión sobre o cannabis medicinal medra a medida que se coñecen máis testemuños de pacientes que aseguran beneficiarse del, pero tamén segue presente o debate sobre os límites, os riscos e a necesidade de máis investigación científica.